O Campeonato de Galicia de Estrada Xuvenil percorrerá a comarca. O trofeo Portos Apostoli desenvolverase este domingo. Partirá de Portosín para rematar en Noia logo de percorrer 114,1 kilómetros. O deporte trae novas probas á comarca que se poderán disfrutar esta fin de semana. Os amantes das dúas rodas terán ben preto o Campeonato de Galicia de Estrada Júnior que unirá Portosín e Noia. Nesta proba estará en xogo o terceiro trofeo Portos Apostoli. Vai a ter como escenario principal a nosa vila o próximo o vindeiro fin de semana. Quero agradecer, como non pode ser doutro xeito, a organización, agradecer tamén a Federación Galega de Ciclismo, agradecer tamén a Xunta de Galicia, a todos o seu apoio, e non podemos olvidarnos tamén de todas as entidades colaboradoras. Agradecerlle porque sin eles sería imposible estar hoxe aquí presentando este gran evento. A proba celebrarase este domingo 21 e sairá dende o porto de Portosín ás 10 da mañá. Ten un percorrido de 114 km entre as localidades de... vamos percorrer os concellos de Portosón, Noia, Lousame e Rois. Saímos de Portosín hacia a praia de Coira e despois collemos pola carretera AC550, dirección Noia, facemos a ponte sobre a ría, seguidamente entramos por Orro, a localidade de Noia, onde imos a empezar ali pois un circuito que constará de un total de 4 voltas pequenas e despois unha volta máis grande e pasaremos polo premio de montaña que está no alto de Vilacova. Tamén decir que o tercer pase pola localidade de Noia, xusto na Alameda, está instalada a meta voante no quilómetro 57 de carreira. E ten un desnivel acumulado de 1.400 metros aproximadamente. A organización agarda que se chegue á meta situada na Vila de Noia entre as 12:30 do mediodía. Canto a seguridade, para garantir a seguridade de tanto os corredores como de todo o público, contamos que a axuda do subsector de tráfico da Coruña, xunto co destacamento de tráfico de Santiago de Compostela, as policías locales de Noia e Portosón, Protección Civil de Noia, Portosón e Rois, así como tamén vamos a contar ca axuda dos motoenlace do Motoclube Ría de Noia. Ademais de contar con voluntarios e profesionais sanitarios, os primeiros 3 clasificados da xeral recibirán trofeos e medallas irán para os 3 mellores galegos, ademais de recibir o mallot de mellor ciclista de Galicia o que remate co mellor tempo. Agora mesmo estamos rondando os 70 corredores aproximadamente, esperamos máis ou menos entre uns 80 participantes. Equipos, hai varios equipos, actualmente temos 4 equipos portugueses que en principio van a vir tamén a competir e despois pois os equipos galegos. Como favoritos, a ver, isto de sempre, aquí vaise xogar a proba nas estrategias dos equipos. Claro está que temos un dos equipos que é o Picus Academy, que constanos que teñen estudiado o terreno e van a facer un gran papel. Haberá como mínimo un representante do Barbanza na carreira, Saúl, de Rianxo. O meu primer ano, con moitas ganas de que chegue o domingo e que pode haber xente que dé a sorpresa. Tendo os repeitos aí bastante bons para que se poidan facer fugas. O presidente da Federación Galega de Ciclismo, Juan Carlos Muñiz, afirmou que Noia é un referente neste deporte, tanto na súa modalidade en estrada como en montaña, e augurou un gran campeonato. O importante é que haya un bo día de ciclismo, o importante é que saia todo ben, teño a garantía que coa experiencia organizativa que ten o Clube Ciclista Noela, a Peña Ciclista Noela, vai a ser todo un éxito. E tamén, como non, desexarlle sobre todo aos equipos galegos e algunha sorpresa tamén, porque non só as estruturas das escolas de ciclismo en ruta, tamén temos aquí, antes me decía o alcalde, o Grupo Deportivo Toxo, a Escola de Ciclismo Toxo, que a mellor algún tamén se apunta esa nota e dá sorpresa, pode ser que dé sorpresa, entonces non nos fixemos só nos equipos de carretera, non fixémonos tamén en algún deportista de outras modalidades que pode vir e que pode sorprender. O alcalde noiés Francisco Pérez destacou todo o traballo desenvolvido pola organización para facer posible esta proba. Noia tampouco podía faltar
nesta ocasión de estar presente e recuperar de algún xeito que isto sea un paso para a recuperación dun deporte tan nobre, ademais, e tan sacrificado e tan respetado por todo o mundo como é o ciclismo. Nós estamos encantados de ter esta proba aquí. Hubo un rexordimento do deporte do ciclismo en Noia fai 20 ou 30 anos. Todos os participantes na presentación desta proba enmarcada no Campeonato de Galicia de Estrada Júnior convidaron a veciñanza e os amantes desta modalidade a chegarse o día 21 para desfrutar da carreira e dos ciclistas.